O proxecto Mar de Santiago deu hoxe o seu primeiro paso para poñer en valor o itinerario vinculado á chegada dos restos do apóstolo a Santiago. A Xunta de Galicia e os concellos implicados firmaron hoxe un convenio para elaborar un plan de activación turística da ruta do Mar de Arousa e do río Ulla. O fenómeno Xacobeo tamén deixou aquí unha pegada importante, todo o que ten que ver co último tramo que fixo o apóstolo Santiago, todo o que repiten agora tantísimos peregrinos nesa nova variante, que o crecemento do Camiño de Santiago pois, tamén se estende ao ámbito marítimo e creo que é moi importante e hai que aproveitalo moi ben. Desto vai este convenio. O convenio inclúe unha aportación conxunta de 150.000 euros. O primeiro obxectivo é promocionar a ruta. Donde vais a incidir bastante no tema promocional. Cando menos vamos a dotar unha partida importante para todo o material gráfico, e a idea é que non só se quede neso, sino tamén, na medida en que isto vaya un pouco desescalándose, darlle toda a proyección nacional e internacional que se merece. Esta é a primeira fase dun proxecto que os concellos agardan que perdure no tempo. Non teño dúda ninguna de que este proxecto vai ir adiante e, bueno, esperemos que agotados este convenio, pois a Consellería de Vicepresidencia pois se siga sumando a estes concellos na promoción deste proxecto turístico. A ruta percorrerá os 4 concellos implicados poñendo en valor o seu patrimonio paisaxístico e gastronómico. Catoira quere sumarse a esta espléndida idea. Tenemos motivos de sobra, tenemos riqueza cultural y motivos para promocionar en todos los ayuntamientos de esta ruta, pero tenemos un objetivo que es también, y es algo que tiene que el apóstol y el Xacobeo ayudarnos, recuperar la economía y la calidad de vida que se perdió en este año maldito de internamiento que tuvimos, ¿no? Con este convenio, o proxecto Mar de Santiago agarda traer a máis peregrinos a coñecer a súa ruta. Os concellos e a Xunta continuarán traballando en conxunto para que aumente a demanda do itinerario de cara ao Xacobeo no 2022.